Como escriben os historiadores Dionisio Pereira e Eliseo Fernández en Nacionalismo e Anarquismo na Galiza 1840-1940, non resulta exaxerado falar dunha identificación dos protagonistas do renacemento da cultura galega coas correntes máis progresistas e revolucionarias do país e mesmo a nivel internacional. En Santiago de Compostela, o Liceo de la Juventud acollerá unha xeración de mozos e mozas, entre elas Rosalía, que daban os seus primeiros pasos na literatura, na arte e nas ideas políticas. A influencia que daquela tiña o filósofo anarquista Proudhon nesta mocidade compostelá é moi probable que deixara unha pegada visible na manifesta simpatía que Rosalía sinte cara a xente humilde en varios dos seus poemas. O conto de Vidal, no que tras describir a tradicional matanza do porco, denuncia a miseria e a exclusión social dos desposuídos, e tamén en A xustiza pola man, onde unha muller afouta, deshonrada e condenada á miseria polos que teñen fama de honrados, burlada pola lei e abandonada por un Deus que non a escoita, decide facer xustiza por si mesma.